Portos de Galicia confirmou en primeira persoa o interese que xera a náutica galega. No marco do Salón Náutico de París, o seu stand acolleu numerosos encontros con empresas interesadas na oferta autonómica. Como empresas que teñen moito interese en organizar comitivas náuticas hacia Galicia, en algúns casos que teñan que ver co fenómeno xacobeo e a súa promoción, pero tamén desde o punto de vista das inmellorables oportunidades que ofrece Galicia desde o punto de vista turístico. No Salón francés, os representantes de Portos mantiveron contacto directo con usuarios da náutica interesados en visitar as instalacións galegas. É o caso de Claudio Galex, un experto navegante de vela clásica de París, que o ano que ven volverá a visitar Galicia. Mucho bonito, porque hay mucho paisaje, muy agradable, porque hay todas las instalaciones como tranquila, muy tranquila y muy profesional. Las marinas. No seu interese por explorar novas posibilidades de negocio, Portos de Galicia mira cara ao período de invernada das embarcacións, lugares onde acoller barcos de outros países para que pasen o inverno. Donde embarcacións de outros países poden pasar o inverno e, ao mesmo tempo que poden recibir ese mantemento para esos meses de inverno, tamén, por suposto, poden achegarse ali os seus usuarios para navegar, sobre todo no fondo das rías. Con todo, o presidente do ente autonómico non oculta a súa satisfacción. José Juan Durán destaca que se trata do froito do traballo entre a administración, xestores dos portos e os concellos, que apostan pola náutica como elemento dinamizador da actividade económica. Que digamos que é ahora o momento, despois destos anos, de promocionar, de dar a coñecer as instalacións. Temos estos portos con estas ubicacións, con estas tarifas, pero ahora, se abrimos o abanico de todas as posibilidades de negocio que veñen engadidas a esa realidade náutica, eu creo que o futuro é moi halagüeño. Estas cuestións estarán presentes na planificación de Portos de Galicia de cara ao futuro, recollidas no documento básico para o período 2020-2028.